O programa Máis Música da Deputación de Pontevedra medra na súa terceira edición. No seu marco desenvolveránse 93 concertos, 15 máis que no ano pasado. Todos serán en municipios da provincia de menos de 50.000 habitantes. Está pensado para que chegue a música a todos os recunchos da provincia, vivan onde vivan. Falamos de reto demográfico, un área que creamos cando chegamos aquí ao goberno, e vinculamos reto demográfico de entrada cando falamos deso con infraestructuras, autoestradas, centros de día, moitas cousas. Pero nós desde a Diputación queremos afrontar o reto demográfico tamén desde a cultura. Ademais de descentralizar a actividade cultural, esta iniciativa busca apoiar a programación musical e promover o sector galego. Como novidade, este ano cada concello pode programar un concerto máis con respecto ao 2025, ata un máximo de 3. Outro aspecto novidoso é que o catálogo de artistas ampliouse nun 28% ata os 286 músicos. É unha maneira de lanzar ao mundo a grandísima música e os grandísimos artistas que temos aquí na provincia, en particular, en Galicia, en particular na provincia, en galego. Esta terceira edición desenvolverase entre os meses de maio e decembro. Celebraránse nos 58 concellos beneficiarios actuacións de 56 artistas e bandas galegas diferentes, das cales 24 debutarán este ano no circuito. Todo isto está para botar a andar, para disfrutar destes 8 meses nos que se van a celebrar os concertos, onde van a disfrutar os veciños e as veciñas dos nosos concellos, pero tamén todos esos que nos visitan. De aí a importancia de darlle visibilidade a este programa. Esta terceira edición do Máis Música estivo dotada con 700.000 euros.